Na Festa do Marisco non só se pode atopar o mellor dos nosos mares, senón tamén o mellor dos artistas e artesáns do Grove. Neste festexo foi onde se creou unha asociación que este ano volverá a contar co seu propio espazo. Para nós é un momento moi guai do ano porque en realidade a asociación naceu nunha Festa do Marisco, entonces vir cada ano outra vez para nós sempre super emocionante, moi guai. Bueno, cada ano un pouco máis, non? O primeiro ano foi menos, o segundo xa vimos que foi mellor desde que temos a carpa. E este ano, bueno, a única faena é que non temos ponte, o día 12 é sábado, pero bueno, de momento está indo mellor que o ano pasado, así que cada ano un pelín máis. A gran afluencia de visitantes que está a ter a Festa do Marisco tamén está beneficiando aos Grove Makers. Sí, nos, a verdade é que para nós onte foi moi ben, hubo moitísima xente. E aparte que eu creo que xa, como é o terceiro ano, a xente xa nos coñece, xa sabe que estamos aquí, hai moita xente que ven a tiro fijo, xente que non é do Grove, que veñen todos os anos ao Marisco e xa pasan por aquí a ver que cousas novas hai. A verdade é que moi contentos. Na carpa poden mercarse produtos de 10 marcas da asociación, unha variedade de produtos para todos os públicos. Pois de todo, porque a verdade é que temos produtos para todo o público. Somos moitas marcas moi diferentes, con produtos moi diferentes, e entonces abarcamos aí, eu creo que casi o 100% da población. Os Grove Makers incorporaron nos últimos meses a 2 novas socias, alcanzando os 15 membros. Os artistas pensan xa no futuro. E xa, claro, agora estamos no Marisco, pero xa pensando no Nadal e xa pensando nos cursos. Vaya, que sempre estamos como fiando unhas cousas con outras. E a asociación medra mogollón, en actividade, en socios, en todo. Os Grove Makers non deixan de medrar e sorprender, pero sempre mantendo a súa esencia. Dende a asociación abren a porta a que calquera artista que se queira unir ou queira asesoramento, contate con eles.